para min, ata 2018, máis ou menos, opinar sobre feminismo era case, case se me apurades, aqueles artigos amables, non? Que sabía que eses temas, non? Das feministas, que iban a ter sempre unha aceptación, que iban a ser acollidos case desde o agradecemento, non? Sendo basicamente igual todo, sí que eu persoalmente, polo menos, si noto unha hostilidade cara as miñas intervencións e cara a moitas das cousas que facemos, que en 2018 aínda non había, porque estábamos iniciando todo isto. É a primeira vez, desde que falo de feminismo, formo parte do movemento feminista desde o ano 2012, me he metido en todos os fregaos, aborto, prostitución, como activista, ademais, nas rúas, non solamente escribindo, e é a primeira vez que eu misma teño, non me atrevo a falar de todos os temas que se debaten, que se están debatendo, que se deberan debater dentro do feminismo. Cando escoitas, pois iso, que a violencia de xénero non existe, pois como, pois é unha barbaridade, non? Como podes decir que a violencia machista non existe? Esta semana ou a pasada, bueno, hai uns días, a súa delegada do goberno deu en Pontevedra uns datos, creo que eran 9 nenas menores de idade teñen protección policial na nosa provincia. 9 nenas. Eu creo que as posicións se polarizaron dunha forma brutal desde 2018. Non é o mesmo opinar nin sobre feminismo, nin sobre totalitarismo hoxe que en 2018. E vamos a peor.